Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Juan José Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame. Moi boa noite, benvido, como estamos? Gracias, boa noite, gracias outra vez por ser invitado deste programa. Hombre, claro, todos os... Aquí estamos, a última vez que estuvo por aquí foi o 25 de febreiro. De febreiro, sí. Deste mesmo ano, vale. Entón, resulta que Lousame ten moitas novedades e ten moita información municipal porque pois a mediados de setembro, creo que foi o día 14 ou o día 15, renunciaba Teresa Villaverde, a alcaldesa durante os últimos 13 anos por motivos personais, non? Como rexidora renunciaba e tomou, lóxicamente, pois a executiva Esteban Ares. Me gustaría que fixera un balance, porque o señor Ares non ve por aquí tampouco, e me gustaría que fixera un balance, non sei se máis no plano personal, e logo iremos a un balance máis político do que queira. Vale, no plano personal, pois a relación que temos co señor Ares prácticamente é inexistente, a verdade é que sí que hai unha diferencia do señor Ares á señora Villaverde. A señora Villaverde, pois, era un pouco máis cercana ca oposición, non? O señor Ares é máis distante, non sei se é tamén porque, como está empezando no cargo, pois, ao mellor, pois, ten recelo un pouco non de tendernos a man, sino desa confianza, non? E eso no personal, no político, pois, vemos que a liña, pois, a seguir, pois, está sendo moi parecida. Si teño que decir que está contando menos coa oposición, pero é un pouco a liña que se estaba seguindo no Partido Popular de Lousame, non? Unha liña en algún punto de abandono, si é verdad que fixo unhas reunións ca veciñanza e fixo unhas reunións en todas as parroquias, un pouco para dar saber, para que a xente o coñeza, pero despois tampouco a xente non quedou demasiado convencida desas reunións, porque ao final, pois, aunque sea o alcalde desde o mes de setembro, temos que darnos de conta de que formaba parte dese goberno, e con unha carteira importante, unha carteira bastante importante, non? Era teniente alcalde, concelleiro de Economía e Finanzas e unha carteira importante. Entonces, bueno, pois, aunque sea novo como alcalde, pero non é novo no Concello, nin nas tomas de decisión, non? Entonces, o que estamos vendo é que máis ou menos a liña é a mesma, non? E, bueno, recordar para a audiencia que en Lousame, un concello, lóxicamente, da Mancomunidade do Brabanza, con 3.200 habitantes, máis ou menos, habitante arriba ou abaixo. O Partido Popular ten maioría absoluta con 6 concelleiros, o Partido Socialista, que vostede representa como portavoz, 4, e o Bloque Nacionalista Galego con Anxo Moledo, un concelleiro, un representante. Entonces, bueno, pois non sei se esa maioría que ven desenvolvendo, e me refiro á última legislatura que está agora, o mandato que está agora, que lle queda un aniño por diante, estamos en maio do 27, hai que examinarse outra vez, non? Entonces, non sei que balance político quere facer vostede, señor Prego, non sei se destos 2 anos e pico, casi 3, ou deste ano 25. Bueno, eu creo que xa dixo na outra entrevista, estamos nunha situación de estancamento do Concello, o Concello está realmente parado, non hai unha prosperidade, o sea, o veciño e a veciña de Lousame e os grupos políticos non vemos unha prosperidade de Lousame. Lousame sigue nas mismas, o mantemento de certas infraestructuras, como poden ser vías, carreteras, e eso, pois, seguimos nas mismas, estamos incidindo pleno tras pleno sobre eso, e a verdade é que Lousame danos moita pena, porque Lousame está nun enclave natural moi importante, e creo que Lousame se merece moito máis, e bueno, non vamos falar de
en comparativas de parroquias, pero sí hai parroquias que están realmente abandonadas, non? E non se está facendo nada. De feito, este ano 2025, de 6 obras que se aprobaron no POS no mes de febreiro, non se executou ninguna ainda. Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña. Claro, e non se executou ninguna, de 6. E iso é falta de xestión? Falta de xestión, a veces pois dache a impresión de que o que se quere é retrasar esas obras para o último ano. Pero hai plazos que... No, pero os plazos da Diputación da Coruña son de 4 anos e entonces hai un marxen para retrasalo. Non sei cal é o motivo, non sei cal é o motivo, o que sí se está confundindo a xente sobre ese caso, porque xente que sabía que esas obras estaban aprobadas e preguntou por esas obras, se lle dixo a algúns veciños que non había presuposto para o 2025 para facer esas obras, cando esas obras viñan reflexadas no orzamento do 2025, e non entendemos o porqué, porque non están nin licitadas, vale? E entonces, pois, cando ocorren esas cousas, pois, non se fixo ningún saneamento aparte de rematar un en Gandarela e outro en Marracín, rematalos unhas casas que quedaban atrás, despois non se fixo outro saneamento neste ano, prácticamente este ano foi inactivo en investimento, e entonces, claro, estas son cousas que... E iso vostedes como grupo preguntan no pleno e hai resposta ou non? A resposta sempre é botar balóns fora. Como decíamos de rapaces, balóns á silveira que vamos ganando, non? E entonces, pois, ese é o que son as respostas. As respostas son ambiguas, son intentar, pois, disculparse de alguna maneira de, xa digo, botando balóns fora e... Antes de seguir avanzando no que necesita e na xestión do que se está facendo, pero tamén me gustaría coñecer o que vostede dixera aos veciños o que necesita o Usame, pero antes me gustaría que nos paráramos un poquinho no novo executivo que preside ahora o señor Esteban Ares na organización das competencias e na organización do pleno, pero tamén das dedicacións parciais. Creo que son 3 e que reducen un pouco o coste dos salarios asignados, non? Sí, reducen un pouco na alcaldía. Na alcaldía quero recordar que desde febreiro aproximadamente a señora Villaverde pois xa non estaba cobrando como alcaldesa e entonces tampouco non reduce, pero si é verdad que o soldo que tiña a señora Villaverde anteriormente, que eran anuales sobre 50.000 euros, pois pasamos a 35, que se reduce bastante, pero bueno, hai que dicir que a señora Villaverde tiña dedicación exclusiva e o señor Ares ten dedicación parcial, non? Entonces, dalle marxe a seguir ca actividade que estaba facendo antes de ser alcalde. Entonces, bueno, pero para o Concello sí é unha reducción de salarios. E falando de asignacións económicas, hai un acordo, creo que de fai un mes, sobre o 20 e pico de novembro, donde de retirar as asignacións económicas que os concellos lle otorgan, igual que os parlamentos, os partidos políticos representados nese concello, e que entrará en vigor no ano que ven. Non, eso non é un acordo. Eso non foi un acordo. Para chegar a un acordo hai que reunirse as 3 partes. Eso foi un anuncio que fixo o señor alcalde no pleno sin haber un punto do día, da orden do día, o cual non se votou, simplemente fixo ese acordo non, ese anuncio. O sea, solo é un anuncio? Sí, eso foi un anuncio, eso non foi un acordo, non houve unha xunta... Non houve votación no pleno? Non, votouse as xustificacións desas asignacións do 2024, pero non se votou eso en realidade, eso non viña na orden do punto, non viña ningún punto do orden do día. Eso publicouse así, non? Sí, bueno, pero... Algúns medios recolleron isto así, non? Claro, se analizas o pleno e ves a convocatoria do pleno, pois ves que non é así. Ves que eso non é un acordo. Que en realidade, pois, nós non esteamos ou esteamos de acordo ou en desacordo con eso foi un anuncio que fixo o alcalde. E ademais fixo de maneira autoritaria. Dixo, ademais, o que queira ver o pleno pode o ver, e dixo, non sei as palabras textuales agora mesmo, pero dixo, bueno, quero anunciar que se van retirar as asignacións a grupos políticos.
entonces aí acordo non houbo. Vale. Anuncio sin acordo. Claro. Anuncio sin acordo. E vostede está a favor ou en contra? Hasta certo punto estou de acordo. Sei que para os grupos da oposición, sobre todo, é unha maneira de silenciarnos ou de que non podamos facer política, porque todo o coste dos grupos políticos ahora mesmo vai salir do bolsillo dos concelleiros, cando antes non era así. Pero, bueno, eu sei que a xente está de acordo en retirar esas asignacións. O que sí me gustaría que esas asignacións foran dedicadas, non sacalo da partida de subvencións, que si é así, si se van retirar, pois que vayan para outras subvencións, para clubs deportivos, AMPA ou que sexa. Claro. Recorda o importe dunhas axudas para este tipo dos últimos anos? Entendo que isto, o concello, un concello limítrofe, que ten algo de problemas con este tipo de informacións, que supoño que o mellor ven por aí un contagio, non? Non sei se... Sí, eso ven un pouco dado polo que pasou con Noia. Sí. En Noia, non? Sí. Que se E a veces, pois, cando analizas, pois sí, a veces é mellor non cobrar eses cartos e non verse involucrado en ningún tipo de... Porque todos temos errores a hora de xustificar. E, bueno, o que pasa que en Lousame, pois, as xustificacións, pois, foron as que non estaban ben xustificadas por erros de xustificación, non polo fondo, sino pola forma, pois reintegraron, sí, xa está. Claro. Creo que son casos moi diferentes. Sí, de momento non hai denuncias ou por aí, non? Claro, porque desde o momento que os informes de intervención chegaron ás nosas mans, pois todos os grupos intentamos solventar a situación. Claro, solucionar as cousas. Claro. En parte, estamos falando de cantidades pequenas, pero que non se poden cometer ese tipo de erros. Pero vamos a ver, non hai cantidades grandes ou pequenas, hai evidentemente... Claro, pero un grupo político, A ou B, fai unha reunión e pide uns bocadillos e unhas aguas, e eso vale ou non vale? Eso tens que xustificar. Non vale non vale só cunha factura. Vale. Ti entrega a factura, pero despois tens que xustificar que esa factura foi para eso. Entonces, pois, tens que documentalo ou con fotos, ou con firmas, ou con testemunhas. Chamamos ao notario? Prácticamente, sí. Prácticamente. Sí. Non debera de ser así, non? Non debera de ser así, pero sí é. Claro. Sí. Sure. E entonces eu quero falar ben da intervención do Concello de Lousame por eso, porque ademais, pois, calei na man, pois era así e solventouse. O interventor é como Hacienda, non? Sí. Pero usted xustifique. Efectivamente. E que é o que debemos de facer, non? E moito máis os representantes, non? Efectivamente. As forzas políticas que están, pois, defendendo os intereses dos vecinos, non? Aí hai que ser serios. Situación económica do Concello, entramos, porque o tempo baixa-nos, señor Pego, e, bueno, estas cousas son importantes, pero tamén quero que fale do resto. Situación económica do Concello, temos o tema do lixo e da planta de Serbia coa Mancomunidade de Sarra do Barbanza, esa deuda millonaria que está aí, que non sei como se vai asumir todo isto e non sei cal é, digamos que a postura tamén e a línea ou digamos que a definición que ten vostede sobre estes asuntos. Vamos a ver, o problema da mancomunidade foi unha mala xestión da mancomunidade, ben ditos, de alguma maneira, pois, estuvo mal xestionada durante tempo por falta dunha xestora, non? Evidentemente, pois, un alcalde pois ten bastante co seu concello e, ademais, con períodos moi cortos de plazo como que era un ano. Despois, as administracións públicas, quitando a Diputación, que invirteu algo en maquinaria, en camións e eso, despois a Xunta de Galicia pois nunca estuvo de acordo con esa planta, nin ca mancomunidade, e entonces
claro, encontrámonos nunha situación onde Fomentos, que era que tiña licitado o servicio, Fomento de contratas e construcións. Sí, acabouse a concesión, e ao acabarse a concesión seguiu dando un servicio, pero a un precio moi alto. Colmatouse o vaso que había para o rechazo ali e había que levar o lixo a sobrado, co coste que eso contrae, non? E entonces, pois, a débeda foi aumentando. Agora se fala de 23 millóns, creo. 23, creo que son algo máis, sí. E claro, agora, pois, os concellos, pois, teñense que facer cargo desa débeda. Que pasa? Que hai un plazo, un acordo de pago con Fomentos a 10 anos, donde durante 10 anos, pois, todos os concellos teñen que pagar esas cuotas extraordinarias. E, bueno, a nosa opinión, pois, é un pouco o salvar un pouco a mancomunidade, non? Porque creo que foi un proxecto que foi pioneiro en toda a comarca, pois por mala sorte, por mala xestión e, teño que dicilo, por hipocresía política, pois as cousas non foron ben, pero polo menos salvar a mancomunidade, non? E o que está claro é que esa débeda hai que pagala. E entonces, pois hai un acordo, xa digo, hai un acordo con Fomentos, un acordo de 10 anos para pagar para solventala. Lousame aprobou unha que non foi unha subida, eso tamén o quero deixar claro, porque a xente pensa que foi unha subida da cuota do lixo, cando non foi, cando foi unha actualización, porque levábamos tamén pois varios anos non actualizando a cuota do lixo e dentro do grupo municipal pois estábamos incidindo non só nesta legislatura, sino na anterior, de que había que ir actualizando as cuotas, porque o que a xente a mellor non entende é que o lixo, a recollida do lixo é un servicio, non é un imposto. Correcto. Entonces si estás subvencionando ese servicio, parte dos impostos que estás recaudando van para aí. E entón non nos estás utilizando para o que realmente van destinados, non? E entón a cota do lixo subeu un 53% en Lousame. Si votamos a favor, aprobámoslo por unanimidade en Lousame, pero si queremos deixar claro que eso non foi unha subida, eso foi unha actualización. A subida, pois, seguramente viña para o ano que ven. Para o ano que ven, si que, a mellor, pois, entendemos que vai vir unha subida, pero isto foi unha actualización. A semana que ven tendes cita deportiva, non sei se vostede vai participar ou non aí, non? Non. Eu físicamente non estou para esas citas deportivas, a verdade. O trail de Lousame, non? Sí. Pero que ademais é válido ou puntúa para o circuito galego, e isto estamos falando do día 28, non sei que datos ten vostede de inscripcións e de participacións. Non teño os números concretos, pero sí sei que hai máis inscripcións que o ano pasado. Bueno, e que está sendo importante, non? Sí, está sendo importante porque é unha maneira de fomentar o turismo deportivo en Lousame. Correcto. Vale, porque o enclave de Lousame para este tipo de actividades é precioso, o sea, correr polo monte, correr pola beira dun río, eso pasa en Lousame e en poucos sitios máis, non? E aparte desto temos, fágame un repaso polas, digamos que antes falaba vostede de problemas ou de falta de mantemento nos camiños, nas estradas, que entendo que do Concello habrá poucas, pero a maioría serán da Diputación ou algo así. Pero, aparte desto, como estamos en instalacións deportivas, como estamos nas educativas, nos centros culturais, nas parroquias? Vamos a ver, como está esta política, incluso a mina de San Fins? Vamos a empezar un pouco polos locales sociales. Veña. Os locales sociales que calquer veciño pode solicitar un local social para unha reunión. A verdade é que están nun estado deplorable por dentro, a verdade é que vale para facer unha reunión entre nós porque non lle damos moita importancia porque xa sabemos como están, pero se ti tes unha reunión con unha xente que sea de fora do Concello, pois dache un pouco de pena ver como están. Pero bueno, eso
volvemos outra vez ao de antes, é un pouco a forma de actuar deste goberno, a falta de mantemento, a falta de previsión, a falta de organización. Eu creo que pintar un local social pois non costa tanto, vale? Incluso con xente do Concello se pode facer, non? Despois, infraestructuras deportivas, temos 2 campos de fútbol municipais, un deles nun estado, bueno, cando as cousas se empezan mal, pois acaban mal. Un campo de fútbol que se fixaron uns vestiarios este ano porque estaba sin vestiarios, un campo de fútbol que se lle puxo césped artificial, sin riego, sin vestuarios, e bueno, eso foi un desorden total, e fixáronse os vestuarios este ano, despois de varios anos, e que cando chove fai pozas, porque o firme pois non é o correcto, o que tiña que levar, e entonces eso é. E despois o outro campo, que ten o césped bastante mal, que gracias a, e eso teño que decilo, porque senón sería injusto, e aunque agora todo o mundo se queira subir ao carro, gracias á xestión da oposición e sobre todo do Partido Socialista, que a Diputación da Coruña pois aprobouse unha nominativa para o campo de fútbol de Cabanatán, donde o Concello, a pesar de dúas mocións que logo o Grupo Socialista non estaba pola labor de invertir nese campo, e ao final pois conseguimos pois que a Diputación da Coruña pois invertira eses cartos, non? Creo que son, a Diputación da Coruña pon 164.000 euros e 40.000 o... 80% a Coruña, sí. 20% a Concello, ¿no? Dese tipo de porcentaxes. E a mina de San Fins e todo... Bueno, non sei se acabou isto das infraestructuras. No, a mina de San Fins, pois seguimos, aunque se cambiara a baranda, seguimos un pouco nese mismo abandono. Temos un restaurante que tiña que estar traballando. Pero é un dos centros máis chamativos, non? Sí, e ademais é un dos centros con máis visitas. Turísticos, non? Sí, por visitas organizadas, polo valor que ten. Digamos que, como está ese museo, o proxecto de museo sobre a mina de San Fins, para poñer en valor, lóxicamente, pois a cultura mineira que hubo. Sí, o museo agora ten unhas visitas guiadas que tens que contratar co Concello. Bueno. Antes, no verán, pois si hai unha persona ali polas tardes para despois o que é o entorno, pois a veces... Os accesos, todo? Os accesos son malos todos. E a veces, pois, volvo a incidir, hai un cacho de carretera que si hai unha denuncia e non se pode arranxar, pero despois o resto sí, porque cando se fala de malos accesos, pois escapamos sempre dicindo que hai un acceso que está denunciado, sí, vale, pero o resto non. E entonces, pois, a min gostaríame que isto se puxara máis en valor. Temos un restaurante que tiña que estar traballando e leva anos parado, de feito ten un cristal roto, leva moito tempo con un cristal roto, non se renovou, e, bueno, eu creo que... E o mismo está pasando en Toxosoutos, non? En Toxosoutos hai un mosteiro do século XII, donde ahora mismo pois está nunha páxina de internet donde, bueno, pois ti podes ir facer o que queiras ali, o sea, pódelo contratar pois para dormir ou para facer unha festa ali, non? E entonces eu creo que non é a finalidade de feito, ese mosteiro agora mesmo acabase a concesión co obispado, porque había unha concesión por 25 anos que xa fixera un alcalde socialista, e se acaba este ano, e a ver como se soluciona este tema. E bueno, son enclaves turísticos que para o noso entender, pois non están ben cuidados. Rematamos estamos no Nadal. Cal é un pouquiño a política e digamos que as actividades organizadas polo Concello para estas datas? Vamos a ver, hai unha recepción de Reyes Magos, creo que recordar, na Casa da Cultura, despois hai o acto de Reis no pabillón, e hai un obradoiro de Papá Noel, non sei se é nestes días. Sí, supoño, claro. E entonces, pois, bueno, neste caso, pois,
máis ou menos o correcto, non? O correcto. O correcto. Sí. Señor Prego, ten un minuto, un último minuto para decir o que vostede queira do que falamos ou do que eu non lle preguntei. Que lle gustaría decir? Bueno, a mí o que me gustaría decir pois é un pouco poñer en valor o que é Lousame, poñer en valor as necesidades que ten Lousame, por exemplo, de transporte no centro do Concello, que non eso non é unha crítica ao Concello, senón é unha crítica á Xunta de Galicia, porque a verdade é que hai moita xente, sobre todo xente maior, hai que darse conta que Lousame agora mesmo é un concello con un número de xente maior moi grande, que agora deixou de conducir, que agora non pode conducir, e entonces, pois antes tiñamos unhas liñas no interior do concello que, bueno, pois por circunstancias, pois tuveron que deixar porque non eran viables para unha empresa privada, pero si pediron axuda nese intre, pediron axuda a Xunta de Galicia e, bueno, pois a Xunta de Galicia fixo o experimento que fixo en moitos concellos, non? Intentar compaginar o transporte público co escolar. E entonces, claro, hai xente, date conta que, por exemplo, eu, sin ir máis lonxe, eu, meus pais, xente da miña idade, pois, íbamos a traballar cando non tiñamos carné nesa liña. Íbamos e viñamos, agora é imposible. Agora, por un mozo que queira, xa non estamos falando de estudiar, xa estamos falando de querer traballar. É imposible, non podes facer... Non coinciden os horarios para nada. Tes o horario de ida, si che coincide co horario escolar, si non, non. E despois quero poñer en valor, pois o que é Lousame en sí, non? Lousame, pois, a parte de ser fermoso, de ter uns enclaves turísticos moi bons, pois a parte deso, pois necesitamos que se afinque máis xente ali, non? Que pasa? Que hai unha falta de servicios e entonces pois a xente non suele quedarse ali. Entonces, pero será é un concello e poñer en valor todas as festas que hai no verán, porque son moi importantes. Con vos veciños, non? Sí. Con vos veciños. Sí. Señor Prego, Juan José Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Lle desexamos, lóxicamente, un bon Nadal e un próspero 2026. Igualmente. Foi un placer. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi bon Nadal. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Juan José Prego, con José Manuel Cores Taurís, presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, e con Rafael Louzán, presidente da Real Federación Española de Fútbol. A semana que ven, máis e mellor, se é posible, a todos vostedes. Moi bon Nadal, hasta a semana que ven, gracias a este. Adiós, adiós.